Ue. Que tal todo? Ben, vivo é así. Quen é Mario? Son un ser humano con ente física que, bueno, a verdad que hoxe en día ter así corpo físico é así bastante irrelevante, pero teño, o sea, existo na realidade é así, un pouco máis. Bueno, supoño que aquí estou por ser youtuber, sou youtuber deses, así, non? Actualmente dedicome a xestionar comunicación e proxectos culturais, é así. Que merda é esa? Do lugar. Non roubaste de sexo. Bueno, vamos contar. O Galeguiza Test consiste en imos facerche unha serie de preguntas así rápidas que teis 1 minuto e medio para, bueno, ir respondendo o máximo que poides. Se non lembro mal, na clasificación está de primeiro Fran, da Lobeira, con 22 respostas. Logo Xosé Maseda, con 19. E empatados están Amorodo e a Trapequeceta, con 16. Pois veña, 1, 2... Cal é a túa comida favorita? Patacas. O deporte favorito? Remo. O teu maior defecto? Ser demasiado inteligente. Prefires a cidade ou o campo? Zona suburbana. Crees na sorte? No. Que superpoder escollerías? Se puides escoller calquera. Leramente. Cal é o teu youtuber galego favorito? Cousas rarísimas. Vale, que máis che gusta en unha persoa? O que máis te chama a atención? A agudeza mental. Descríbete nunha palabra. Persoa. Prefires Panorama ou París de Noia? A Olympus. O teu exemplo a seguir? O meu? O teu exemplo a seguir? Katia. A tua canción galega favorita? A miña canción? Galega favorita? Perfidia de Tanxugueiras. Un soño frustrado? Ser acróbata. Cambiarías algo do teu pasado? No. O teu grupo de música favorito? Seta Lisa. Bueno, non é un grupo, ben, señora, agora. Acabouse o tempo. Cantas respondeu? Un total de 15. Dios, son un puto peor. Bien, aí a tope. Pero bueno. Quen era, solo por curiosidade, quen era que dixeches cando dixemos o de exemplo a seguir que dixeches Catrina ou algo así? Katia é unha señora, bueno, é unha señora que é drag queen, é ser así mopa vera, ter así unhas referencias culturais así moi interesantes, porque non son así, porque, bueno, a súa persoaxe é unha señora, é unha travesti prostituta de Siberia, rusa. Entón, as súas influencias, así, nas súas estéticas e nas súas produtos culturais son así bastante disidentes co do resto do mundo, así super globalizado, Estados Unidos e así. Entón, pareceme así como, aparte de ser interesantes as súas referencias en plan visuais e culturais, é moi graciosa, é así, en plan, humor así bastante un pouco de self-deprecation, como se dice self-deprecation en gallego? En plan, como de poñente ti de gilipollas a ti mesmo, en plan, Sí, bueno, whatever, eso. Como comezas, ¿no? Como comezas en YouTube subindo así contido e tal? Pois, mira, empecé porque, o sea, había como así, como que as miñas opinións ou as miñas aportacións así sobre temas así concretos que lle parecían así bastante interesantes a xente, que me prestaban así atención e así. Entonces dixen, buah, que puta pereza ter que estar repetindo cada discurso, elaborando e repetindo e narrando todas as veces, en todos os discursos concretos sobre temas concretos a cada persoa concreta. Entonces dixen, mira, mellor fago un vídeos de YouTube deses tratando temáticas concretas e si dixo, que che parece tal, non sei que, non sei cata. Pois mira, outro día fixen un vídeo moi interesante sobre esta cosa, así que mira ti, que non teño ganas de andar a falar e a narrarche ti personalmente toda a cousa sí. Bueno, cando sacas o teu primeiro vídeo? Como foi o primeiro contacto de todo isto? Pois, fun cunha amiga, o sea, unha amiga veume gravar, de feito que os gravei tres primeiros no mismo día.
vamos gravar, era un pouco chungo, era un pouco tenso, a verdade, era como en plan, que chungo, porque tampouco non, bueno, agora xa, en plan, mirándome así, editándome así, vou aprendendo en plan como me vexo, en plan, como sei cando, como gesticulo, así, sei como me vou ver despois, pero antes non sei, era como en plan un pouco tenso, pero ben, sen máis, en plan, fun ali, graveino, depois editeino e subino, non sei, tampouco non ten moito máis que contar. Vale, como te organizas? Porque agora xa entraches, creo que estás nos 4.000 suscriptores ou así na canal de YouTube, entón xa algo así grande. E como faz para organizar? Bueno, a ver, como faz para organizar? El Rubius gallego, el Rubius gallego. Bueno, iso, como faz para organizarte cos vídeos e tal? Porque na experiencia que tivemos nós aquí no, en Galeguízate, bueno, nós foi máis da Nick que a nós, pero os rollos vídeos de YouTube é algo que dá moito traballo. Dá moito curro ter que facelos, editalos e todo isto. Como faz? Sí que dá bastante traballo, así, pero bueno, non organizo nada, o sea, teño moitos temas que quero ir tratando e así, e vou nos sacando cando podo, ou sea, en plan, teño como un Word onde teño todos os guións de todos os vídeos que fixen e así, e vou escribindo máis e máis, e nada, cando podo vou gravar un día, en plan, si podo gravar 3 nun día mellor que un, e despois vou nos editando pouco a pouco, mentre que teño tempo, e así, de feito, agora teño un para editar, fixen un por videoconferencia, que foron 2 horas e media falando, pues que puta pereza. Porque a verdade é que non sabía que editabas os teus vídeos, claro. Porque, bueno, senón... Que coño vai editar? A ver, pero, tío, a cantidad de vídeos que subes, pensas que é posible ahora mismo dedicarse a subir contido a YouTube en galego? A ver, ou seja, eso parece así como super reduccionista, así, porque a xente que vive en plan de YouTube, o sea, que vive en plan de YouTube, así, non vive concretamente en plan ou que di de YouTube, ou de Twitch, ou de Instagram, ou que cousa, non vive desa plataforma, ou así, vive pois de todas as mierdas que fai alrededor deso, ou sea, ese é como o seu canal principal, pero fai moitas máis cousas que iso, ou moitas máis, en plan, bolos ou que sexa con iso, ou sea, xa, é posible vivir disso, hai moita xente que sí que vive de facer cultura en gallego, sexa por unhas cousas ou por outras, ou por bolos, ou por participar en festivais, ou por charlas, ou así, ou seja, ainda que non viva 100%, ou seja, saca gran parte do seu income, como se di income en gallego, bueno, whatever, do que saque, pois, en plan, por iso. É como en plan, a ver, é posible, posible sí que é. Obviamente, do que ganes das vistas de YouTube, non. A ver, se vives en Ruanda, ao mellor sí que che dá, pero... En xeral, que opinión che trae? Que crees que faría falta como para leválo un pouco máis alá? Que cambiarías ti? Que crees que... A ver, do panorama cultural... A ver, non sei. Bueno, sí, ingresos, sí. Que falta? A ver, é un pouco en plan criterio persoal ou así. Pero bueno, o que vexo moito, sobre todo en plan en xente que manexa así presupostos así en cousas del gallego e así, que vexo moito chuparse pirolas uns a outros. En plan, aquí os amiguetes todos, fajo así 4 meses para os meus amiguetes e non necesariamente planificando, pensando estratégicamente para chegar á xente que realmente teño que chegar, en plan, facer un pouco cousas por facer, isto é moi necesario, moi gallegueiro, tal, non sei que, pero claro, ou seja, ao rapaz de 14 anos que na súa vida escoitou o gallego de Vigo, chegalle. Non creo. Ou seja, a ver, é moi necesario, moi bonito, é así o proxecto, está moi ben que che parece, pero chegalle a xente que lle ten que chegar. Pois creo que moitas veces non. Sí. Pero bueno, eso é unha parte, ou así, despois da produción cultural, eu penso que está así en aumento, é así, non vos parece, así, en plan, máis grupos en plan de estilos actuais, no tradicional, máis xente que escribe, máis xente que fai de todo, en plan, sei. Outra cousa é o amateur que sexa iso, ou o precario que sexa iso, ou todo o que queiras, pero máis xente que creo que sí que hai máis, non sei. Ao mellor debe ser porque, claro, como estou así metido nas cousas gallegueiras, vejo todo o mundo que fai cousas novas, e así que, joder, madre mía, isto que sempre estou un pouco saturado, non me dá tempo a ver todo. Pero iso. Claro, sí, eu creo que te iba a decir, que quizás ao estar xa dentro un pouco do círculo, non? Xa coñecer a xente que hai e tal, pois claro. Aquí comentaron endogamia, literal endogamia. Vimos que tamén te dedicas a... tamén eres remeiro, en plan, non? Sí, máis ou menos, sí. Ainda hoxe unha publicación que gañarades unha bandeira ou así. Ai, Dios mío, canta cosa, jará, Dios mío. Sí, jará, unha cousa desa, sí. Está guai. Non, é que nos, de pequenos,
estábamos nun club de remo tamén, ti estás, Cal. bueno, non aquí de Perillo, Regatas Perillo, facendo aquí Ah, promoción. pero sois de Oleiros. Sí, Sí. Ah, vale. Que pasou? Que pasou tú ali? Ah, nada, en plan, sin máis, non teño así ningún criterio así, ni negativo ni positivo sobre a xente de Oleiros, en plan, pouco sin máis. No, que iba a decir. No, que jolín, que estás en Cabo da Cruz, que como dos clubes así máis potentes, ¿no? De Galicia, sabes? Ah, me supoño, sí. É que... Non entrenades mazo ou así? Home, a ver, seis días á semana, non sei se é mazo ou pouco. Joder, sí, vato, sí. Home, a ver, pero é algo, o sea, a ver, que levo desde os 12 anos, bueno, deixei un ano ou dous, creo, en plan, é algo como super rutinario, en plan, non sei, e tampouco non che, a ver, vai dir que este descanso é así, pero, joder, é algo que levas, en plan, non sei, non é así como un, ai, Dios mío, canto de estar, Dios mío, como cansar, Dios mío. A ver, obviamente estás canso e así, pero xa é como, en plan, o teu estado vital, estar canso e así, non sei. Joder. No, a ver, sin máis, en plan, ben, o sea, que había alguna pregunta concreta sobre iso, era como, en plan, anunciástelo, pero non fíjate si alguna pregunta. No, para que nos contases así un pouco e tal, se ibas a competicións ou eu que sei. Por curiosidade, máis que nada. Pues, a ver. Ah, sí, claro, bueno, de feito, outro día, claro, foi porque o que foi onte era unha regata que suspendeu polo verán da Liga, porque o Muro tiña un confinamento perimetral, entón non se pudo pasar, entón fixeron agora, que eso, fixeron por repartila, en plan, de feito na bandeira poñía 23 de agosto, como en plan, ups, un pouco tarde e tal, pero iso, sí, en plan, vou competir ou así, bueno, obviamente, claro, senón, para que vas ir o Club de Remo, o sea, o Club de Remo está a pouco competir, para facer amateur, pois ainda non temos, eu creo que deberíamos ter parte amateur e así, en plan, para xente que sexa socio do club e tal, pero bueno, eso ainda está en construcción e así. Está guai. Bueno, quería facerche agora unha pregunta do anterior invitado que diu que, bueno, ao mellor algún lembras que era a Trabugueteta, non sei se anda por aí, pero bueno, un saúdo para a Trabugueteta, que coincidiu que lle fixamos a entrevista o día das eleccións galegas. Entón, a pregunta que nos deixou é que o seguinte entrevistado diga unha cousa positiva e outra negativa do goberno que é o gañador despois daquelas eleccións. Así que... De que goberno? Do de Galiza ou do España? Do de Galiza, sí. Ah, bien. Mira, parte positiva do goberno é así, que teñen maioría absoluta e entón xa non teñen que pactar con ninguén para facer o que lle dé a gana. Entón, un pouco de tempo aforras en aprobar leis e así. Parte negativa, pois, non sei se máis, a ver, hai tanto en que escoller. Non sei... Os nulos esforzos é así por como se di? Por avivar ou por realmente facer algo porque non se perde el gallego e así, ofrecer vantaxes e oportunidades sobre falar gallego, sobre ter unha propia identificación cultural propia, non ser así un produto subcolonial do Estado español e así, pero, a ver, bueno, por decir así, algún é así. Vale, está ben. Agora sí que xa pecharíamos coa última pregunta que, bueno, en teoría non se teria que facer isto, pero bueno, non sei se pudo facer antes, a pregunta de Amorodo, que eu creo que das máis importantes que probablemente che fajan na túa vida, que é a tortilla con ou sen cebola. A ver, como é todos os xeitos, e máis, con cebola, sen cebola, con pimentos, con zanahoria, non sei se máis, pero bueno, se teño que escoller con. Con, así me gusta. Vale, respeto. Como debe ser. Muy ben. Bueno, antes de ir rematando, porque, bueno, queríamos facer así unha charla amena, para falar así un pouco e tal, bueno, queríamos preguntarche así os teus plans de futuro. Plan de futuro en que sentido? Plan de jubilación e así? Por exemplo, sí. Non, quero dicir, eu que sei, pois, non sei se estás pensando en facer cousas distintas na tua canle, ou eu que sei. Sí, pensei en facer cousas distintas e así, pero é que xa teño planeadas así moitas cousas que estaba facendo e teño ganas de facelas e vou facelas e así. Estuve así moi... Bueno, é que normalmente vou facendo sobre os temas que me van interesando e así.
Agora está me interesando así como moito, en plan, as relacións de poder entre culturas e así, bueno, o colonialismo podese chamar, e como interactúan e así. Entón vou estar así falando así bastante de colonialismo cultural, así que me parece interesante. Esta semana vou estar subindo un vídeo vou estar subindo, madre mía, o que falo. Vou subir un vídeo moi bonito, o sea, así, este que te vos dixen en plan que fixen por videoconferencia, así, vai ser moi precioso. Ai, Dios mío, que bonito o vídeo, Dios mío, como juntar vídeos, vai ser tan precioso o vídeo. Tiño pensado facer así máis con xente así de fora, de longe, de Estados Unidos, de Alemania, de Italia, e así, falando sobre iso, sobre o colonialismo cultural, ou sobre, bueno, en plan, como interactúan, en plan, bueno, en Estados Unidos a cultura en plan hexemónica, que é eso, en plan, o inglés, o anglosaxón e tal, que as culturas nativas ou con outros idiomas como o español, así que tamén obviamente está marxinado, en plan, por identificarse cunha minoría cultural. Que máis? Sí, non sei, ir facendo así un pouco, non sei, gustaríame facer así algo en plan como de algo, non sketches ou así en plan, pero así algo como máis que fora, que a principal temática fora en plan como algo humorístico, así, porque me gustan moito así os produtos humorísticos e creo que é unha manifestación artística tan válida como outra calquera. O que pasa é que hai moita xente que fai humor de merda, así, entón é normal que se poña así un pouco Frankenstein o xénero, pero si gustaríame facer así cousas así máis de entretenimento, bueno, o que fago tamén entretenimento, non, supoño, non sei. Sí, sí. Pero bueno, pois mola, eu creo que... Está ben, está bueno. Pegaslle ben a iso, creo. Pero bueno. Bueno, pois nada, pois non sei se queres facer algo de promoción túa ou algo. Bueno, é que por aquí creo que preguntaron cousas, o que pasa é que non o vi. Hubo un señor que me preguntou que me parecen os sotaques brasileiros e dixo, pareceme moi diversos, moi bonitos e moi ben, mellores que os portugueses que non se entenden un carallo. Entende máis preguntas ou así? Preguntaron algo máis? É que ao estar así de lado é como en plan, non leo todo. Sí. Xa, é que pasanos o mesmo, pero, non sei, o que dise é certo, o acento brasileiro entende se mil veces mellor que outro. Que nada, queríamos... espera, que teño que dicir, hola, son Mario en todas as hola, son Mario en todas as redes, sen H, porque hai xente moi analfabeta que non sabe que en gallego hola é sen H, e con xe, é así, non con S. Vale. Por certo, a túa pregunta para o seguinte convidado. É verdad, unha pregunta desa. Mima, que pregunto é así? Pois literalmente o que ti queiras, xa lo dixo. Que quero dicir? A ver, deixame pensar, así, Podo pensar? Pensa, pode ser o que queiras. O tempo que queira, non? Podo estar 45 minutos en plan así calado? Home, mellor non. Se tuveras que ser un novo sabor de patacas fritas, que sabor serías? Un novo sabor de patacas fritas. Que sabor serías? Claro, sí, ten sentido, claro. Podes reflexar moi forte a tua personalidade. Que novo sabor de patacas fritas serías? Pois está ben, como pregunta. Boa pregunta. Pois ese. Bueno, pois nada, antes de nada agradecerche moitísimo que estiveses aquí con nós, é todo un placer para nós. A vos, así, por convidarme, así, con dous oleirenses des. Como é o xentilicio de Oleirense? Oleirense, non? Oleirense. Pois se va un pouco chungo, pero bueno, whatever. Tens que pasar un día por aquí. Veña, va. Cando vayamos remar Bueno, fun hai 2 anos. No 2018 fun remar ali. Dios mío, que cansado, que merda de campo tedes ali. Tira de como ese campo, Dios mío, mo feo campo. Arriba contaminada. Ai, Dios mío. En fin, bueno, pois nada, pois despedimos aquí a entrevista. Moitas grazas a todos os que estivestes aquí. E nada, grazas outra vez a ti, Mario, e moita sorte. Xa estaremos aquí apoiándote sempre que se... Aí está. Así que nada, pois veña, vémonos a próxima semana para os espectadores. Un saúdo. Chao, chicos.